tes arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Unhas vacacións merecidísimas. Noite e día sen parar, 1, 2, polo prado a patrullar. 3, 4, Veña frío, luz ao sol, 5, 6, manterémolo control. 7, 8, Pra velarmos pola paz, 1, 2, non hai xente tan capaz. 3, 4. Descansen. Que tal, Maya? Madrugaches? Sí. Vostede non ve que son horas de dormir? Negativo. Cando hai que traballar non se pode folgar. E as formigas non precisamos dormir nada de nada. Non terán falta duns días de vacacións, coronel? Vacacións, é iso que é? Os días que non son para traballar. Seguro que se descansan, despois traballan de mellor gana. A ti parececho? Soldados! Soldados! Que pasa? Mañá, a primeira hora da mañá, empezamos as nosas vacacións. A orde de vostede. Pois nada, eu volvo para a camiña. Noite e día sen parar, 1, 2, polo prado a patrullar. 3, 4, Veña frío, luz ao sol, 5, 6, manterémolo control. 7, 8, Pra velarmos pola paz, 1, 2, non hai xente tan... Se collemos vacacións 1, 2, e marchamos de excursión, 3, 4, como xunta 5, 6, de servizo non nos des. 7, Hola, 8. coronel. Bos días, nenos. Pero, coronel, non deixar aquí a encoller uns días de vacacións? Afirmativo. E logo non se nos nota que xa estamos de vacación. En que? En que estamos indo máis a modo. A metade da velocidade habitual. Xa, pero non vale. Están traballando. Claro, e senón como facemos a rolda. Non fagan nada, vostedes descansen, boten unha soneca. O qué? Vaya. Podían ir dar un paseo por un sitio tranquilo. Déixense levar e reláxense. Que nos deixemos levar? Imposible. Que maneira é esa de relaxarse? Estea tranquilo, coronel. O que necesitan é un experto en vacacións. Ah? Aprender a folgar. Sí, o coronel Palo único que sabe é traballar. Haille que aprender a folgar. Atención! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vale, ti déixamo a min, pero estas cousas queren o seu tempiño. Ben, va onda, Willy, que quedou cos soldados. Informen! Colocamos as patiñas no tórax, respiramos, acomodámonos e descansamos. Pechamos os olliños, non pensamos en nada. Que? Como vai a clase? Agora van botar unha soneca. E Paul? Está con Flip. Mira, Paul, para descansar teste que deixar levar. Ei! Veña, anda, colle por un camiño que non coñezas. Ai. Se collo por un camiño que non coñezo, non sei onde acabarei. Esa é a cuestión, precisamente. Hai moitísimas zonas para visitar. Veña, vaite, faime caso. Ah. Quedei nova. És moi bo mestre, Willy. Paréceme que a sesta xa durou abondo. Agora que facemos? Seguimos coa rolda. Non, aproveitando as vacacións podíamos organizar unha festiña divertida. Chimpo, chimpo. Que, Paul? Xa notas que estás máis descansado? Negativo. Isto de patrullar sen rumbo non ten xeito. Que vistas,
Sí. Uy. Ya está todo. Está. Hola. Hola. Oiches, comimos un pasteliño e logo non me ides facer nada. Non, as formigas ata próximo aviso. Estamos de vacacións. Ata logo. E daquela nós. Pois colleremos unhas vacacións tamén. Pas, pan. Hai que ir contar a Ferrete. De vacacións, seguro. Ata próximo aviso. Pois daquela temos vía libre. Agora é o mellor momento para... Para collermos vacacións tamén. Ah, coronel! Benvido á festa das vacacións. Nas vacacións hai tempo para descansar e para facer festas. E para contarmos contos ao luar tamén. Atención! Este é un cantar que aprendín nunhas terras que visitei hai xa un par de anos. Imos xuntos nesta viaxe sen apuro e sen paraxe, cara onde brilla o sol e co son do rousinol. Non se dá un paso atrás, escusadelo compás. Eu que dixen? Non se ve unha formiga. Nin que estiveran todas de vacacións. Están de vacacións, pasmón. Por iso imos aproveitar para lles entrar na colmea. Vale. Atendede! As avespas van para a colmea. Flip, esperta, despertade! Paul! Paul! Marchou! Coitadas das formigas! Temos que facer algo. Paul onde andará metido? Non lle faría caso á letra do teu cantar, espero. Pode ser. Imos xuntos nesta viaxe sen apuro e sen paraxe. Cara onde brilla o sol. Cara onde brilla o sol. Marcho! Eu irei avisar logo as abellas. ¡Ah, un regaliño! Ábreo. ¡Oh, mira para aquí! Ti mellor deixame a mí. Vai, Agora toca a min. ¡Ai, que sorpresa máis grande! ¡Outro paquete! Coronel! Farteime de buscalo. Maia, xa entendín o que me quería dicir, Flip. Collín medio ano de descanso. Non, agora non pode marchar. As avespas foron para a colmea. Ten que preparar un contraataque. Sintocho, pero esas cousas non me preocupan. O único que quero é camiñar polos montes. ¡Sen rumbo! Pero pensouno ben. Hubo das vacacións e que cando acaban un pode volver outra vez ao traballo. Porque senón as vacacións serían un traballo. Paul, acabouse o descanso. Póñase a traballar. Vostede é unha formiga, non é un saltón. Veña, tennos que axudar. Biche, será por aquí. Premio. Oh! Mira, Doz. Por aquí non entrou ninguén, ninguén. As avespas están xa dentro da colmea. Por aquí non entrou ninguén. Gardas! Gardas! As avespas están na colmea. A ver, veña, que hai que escorrentalas. Carai. Pero é que o resto de gardas saíron canda sobre E logo o bosque. Ferrete vaise poñer contento. ¡Ah!
Separámonos. Non vos movades dai. Estádemos quietos, parade! Oi, oi, oi! Ai! Estivolles ben. Sí, pero nos quedamos sin botín. O importante, témolo aquí. Sí. ¡Ay! ¡Soldados! ¡O ataque! ¡Ay! ¡Ay! ¡Oh! ¡Ay! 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 Unha ovación para o coronel. Viva! Outra vez. Soldados, fixeron todos un traballo excelente. Desde hoxe terán un día de descanso ao mes. Boa falta nos a facer. Case o conseguimos, xefe. Eu cominlles un pouquiño do mel. ¡O palermado saíde mediante! As vacacións facíanme falta a min. Tranquilo, xefe, por favor, agógueme. Alá foi. Carai.